para ver se conseguimos que o conselleiro se dé conta que queremos comenzar unhas negociacións para mellorar as condicións do profesorado. Estamos cansos de actos publicitarios, de actos que o único que fan é darlle precio de YouTube últimamente ao noso conselleiro, continuamente nas redes, continuamente a intentar salvar o seu posto de traballo, cando nós queremos mellorar o posto de traballo de todo o profesorado galego e defender as condicións mínimas para un ensino público galego. Emocional, con máis persoal, benestar emocional, con máis persoal. É realmente traballar o benestar nos centros o que ten que dotar os centros, que ten que haber máis profesor do PT, ten que haber máis profesor da L, ten que haber máis orientadoras, non pode haber orientadoras en Galicia atendendo a máis de 1000 alumnos, unha persoa atendendo a máis de 1000 alumnos, atendendo a necesidades educativas e atendendo a orientación profesional, é dicir, é unha sarasada que está, e depois fala de benestar para que? Para facer un acto, para sacarse a foto, está social, se garante con profesorado e con condicións dignas de traballo. Non nos sirve o que di el do marco de negociación dentro do que é o acordo de melloras. O acordo de seguimento do acordo de melloras será para traballar sobre o acordo de melloras. Queremos sobrepasar ese acordo de melloras, como chaman eles, e o que queremos é negociar melloras reais para o ensino público galego. E que nos reciba para negociar. Benestar emocional, con máis persoal, están